mirar ti, mira, mira será por mirar, mira será de esperar que o mundo xira. El non se sabe parar, estou contenta de estar aquí de ter o meu lar. O que me inspira é sei comunicar e endoléceme iso de que che conto todo o que é. Estou tan perto de ti e ti estás tan perto de mí. Isto que fago é tan singular. Descrevo un mundo tan particular. Información que podes necesitar e distracción que podes aproveitar. E non digo non son algo cultural, non o fago por pasta, non son comercial. Só son un medio de difusión, non aporto lixo, iso non o quero, non. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o, entende-o, excende-o. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o, entende-o, excende-o. Se che conta historias coas que te identificas, coas que te embolica. Se che canta a música coa que te zarambicas. Iso é que te implicas e non te complicas. Gústame o que fago, non o podo deixar. O mundo dá en voltas e non podo parar. É o teu xeito de poder conectar, a miña teima de poder cho contar. Estar fronte a ti non é unha casualidade. Ti estás o carón dunha realidade. Ter un servizo é ter unha seguridade. Estar seguro é unha necesidade. Podo ser a túa voz, podo ser o teu medio de comunicación. Eu podo ser ti, ti podes ser eu. Un pobo cunha cultura ten unha voz de seu. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o, entende-o, excende-o. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o, entende-o, excende-o. Esas palmas. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o, entende-o, excende-o. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o, entende-o, excende-o. Aprende-o, atende-o, ascende-o, defende-o. Rapeira de Vigo, aí cantándolle desta forma pues tan novedosa, pois aos medios públicos de Galicia, aos medios de comunicación, Radio Galega e Televisión de Galicia.